Había de todo. Había berberecho, había ameixa fina e había macho, a ameixa babosa lle chamaban. Había zamburiña, había vieira, había lonjeiros, nesta ría había de todo. Nesta cofradía fun 20 anos vendedora, vendí toda clase de marisco deles. A que empezou a comprar aquí a ameixa era unha señora que lle chamaban a señora Pepa, levaba a Ferrol. Cando vin eu para aquí, eu nunca fora a ameixa, nin cousa ninguna. Entón, un día, fun, e unha señora que vivía aí abaixo, nunhas casas que hai abaixo, e díxome, Paca, non vayas á playa, que aquí non vai nadie á ameixa, que é unha vergonza, non vayas. E dixo yo, ai, eu vou, que ayer fun e ganei 3 pesetas, e eu non sabía collelas, e ao mellor hoxe vou e gano outras 3, e a mí fame moi ben. E despois empezou a ir a xente, pero despois foi escaseando un pouco a ameixa, empezou a vir a zamburiña, hasta que se foi agotando. Pero despois un día apareceu a praia chea de berberechos, había berberechos a montós, había ameixa, mas había berberechos. Cando había o berberecho quedaba máis por encima. Non sabes? A ameixa está máis fonda. Daquela iban mulleres, pero despois empezaron a ir homes tamén, e tamén que iban chavales. Daquela collía todo o mundo, hasta que veio Urquiola. Cando veio Urquiola levou-nos todo. Non quedou nada. Quedaba o mar todo cheo de petróleo. Nunca máis volveu a haber longeirón, nin navalla. Matounos todo. Non quedou nada.